Pois nos peleamos hasta o último minuto e ás veces o fútbol é injusto e para ganar este deporte hai que metelas. Si, ao principio pois, o partido esteve moi igualado, ocasións quizás un pouco máis para nós. E bueno, aquí o fútbol é pequenos detalles e a sorte tamén influi. Tivemos de todos os cores, pero ás veces non se pode explicar as situacións que fallas, as ocasións que tes e que non podes meter, eso non se pode explicar. Pois complicado porque tivemos ocasións de todos os colores, incluso aí a última faltando 2 segundos, pero bueno, hai días que o balón non quere entrar e desgraciadamente pois os rapaces vaciáronse, fixemos todo o posible para ganar o partido e ao final pois comentaba agora cos outros técnicos, de ser superiores pasas a ir 5-2 no marcador e eso xa é moi complicado levantalo. Intentamos levantalo, puxémonos aí, pero bueno, non foi posible nada. Felicitar a Madrid polo bo traballo e creo que merecimos máis, pero bueno, fútbol sala é así. Sobre todo que estén orgullosos, xa chegar hasta aquí non é nada sinxelo e sobre todo pois que lles queda, isto é unha aprendizaxe para eles, quedalles moito fútbol sala por diante, teñen un futuro brutal por adiante e nada, hai que seguir traballando e sobre todo formándose, que para eso son estas categorías.